Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información. Hoxe, xoves, día 27 do mes de febreiro, a piques de rematar este mes que lembren ten só 28 días. Pois imos a falarlles hoxe na radio e na televisión de Cerceda, en principio xa do Antroido, porque xa se aproxima e, ademais, temos que rectificar un erro de datas que houbo en canto a degustación de produtos típicos do Antroido no local social de Cerceda, anunciado para este pasado sábado. Vai a ser o sábado, día 8, cando se produzca. En este caso foi un erro noso informativo. Falaremos tamén da reunión co alcalde en este caso que tivo coa conselleira de Infraestructuras e Vivendas, María Martínez. Falarnos en que consistiu e que conseguiu tamén. O luns que ven abre o plazo para anotarse a viaxe a Salou. Sabremos como vai a ser, en que consiste. Tamén falaremos do programa de envellecemento activo, de que en Crobas volve a ser zoa tampón no tema da polilla da pataca e a Xunta tamén incluye a Cerceda nas zonas de Galicia nas que se vai a limitar o aboado. En canto ao Seminario de Defensa Persoal, sigue aberto o plazo, falaremos da oficina móvil Retorno, que vai a estar en Cerceda, de un curso Celga que se pode facer na mancomunidade de xeito gratuito e da ITV de Turismos, que estará a finais do mes que ven e a principios do seguinte en Cerceda. En canto aos deportes, xa estamos a xoves e repasamos cal é o calendario dos nosos equipos desta fin de semana e pecharemos co tempo, donde pasaremos a tempo anticiclónico, donde o sol será máis protagonista. Pois imos a falarlles do Antroido e imos ademais por orden cronolóxico, porque o martes que ven, día 4, será o Festival Infantil e Xuvenil de Antroido no pabellón municipal de Cerceda, que organiza o Concello de xeito gratuito para todos aqueles que queiras disfrutar, especialmente os máis pequenos da casa, acompañados polos seus familiares disfrazados para disfrutar deste festival xa tradicional ao longo dos anos que organiza o Concello. Martes, día 4. No Festival Infantil e Xuvenil de Antroido no pabellón municipal, de 4 da tarde a 8, donde haberá hinchables, flocos de millo, talleres pintacaras, plataforma 360 e tamén fotos. Haberá tamén tradicional chocolatada ás 6:30 da tarde. Isto, tome nota, é o martes día 4 de marzo, martes de Antroido, Festival Infantil Xuvenil na Polideportiva de Cerceda, organizado polo propio Concello de Cerceda. E logo xa pasamos ao sábado, porque o sábado, día 8, será o Antroido Veciñal, organizado pola Asociación Cultural Lucerna no campo da Feira de Cerceda e nos seus arredores. A saída do Choqueiro xa vai a ser este próximo sábado, día 1. A temática vai a ser Cercedas Ateneo Cultural Antroideo. Xa se pode ver o cartel deste Antroido Veciñal de Cerceda para o próximo sábado, día 8. E tamén, ese sábado, día 8, vai a ser a degustación de orellas e rosquillas no local social do Moucho, acompañados tamén por sábados de baile. E aquí nos imos a parar porque estivemos anunciando ao longo das últimas semanas que o pasado sábado iba a ter lugar, aproveitando que había sábados de baile, a degustación de produtos típicos do Antroido. Pois ben, foi un erro noso, en este caso non ia ser ese sábado, sino que será o próximo sábado, día 8, por lo que pedimos disculpas a todos aqueles que foron ali este pasado sábado pensando en que iban a ter ese sábado de degustación de produtos típicos do Antroido. Non foi así, e, en este caso, foi unha mala información pola nosa parte. Vai a ser, eso sí, tomen nota xa, así nos lo confirmaron dende a Concellería de Benestar e dende o Concello, o sábado día 8. Sábado que ven, día 8, será unha nova xornada de sábados de baile, de Antroido, e irán acompañados con degustación de produtos típicos do Antroido, como poden ser orellas e rosquillas, no local social do Moucho. Sábado, día 8. Cambiamos agora totalmente de tema. Falamos da reunión
que mantivo o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, coa conselleira de Infraestructuras e Vivenda, María Martínez. Foi unha cita de traballo enmarcada en unha serie de encontros que se ven mantendo con responsables de distintas administracións a nivel provincial, autonómico, pero tamén estatal. Dende o Concello solicitaron esa reunión para tratar a posibilidade da aprobación e execución dunha senda peonil na C413 de aproximadamente 1 km de longitude dende o cruce principal de Xesteda ata a zona da iglesia da propia parroquia. É un compromiso que foi adquirido no seu día por parte da anterior conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, que nunca se executou. Era ademais un convenio que xa se firmara co Concello de Cerceda en tempos de outra concelleira, de Beatriz Mato, para financiar unha depuradora. Se entende dende o Concello que, polo tanto, é unha débeda histórica co territorio para seguir avanzando, amosando a Xunta a disposición, eso sí, e boa sintonía para leválo adiante. Se aproveita tamén, e se aproveitou por parte do alcalde este encontro para trasladar tamén un informe das estradas autonómicas necesitadas de mellorar en canto firme, especialmente como pode ser a C400 a altura de Gosende, máis outros 2 tramos da C413. Por lo demais, segundo o propio alcalde, foi unha toma de contacto positiva, onde se explorou as posibilidades de colaboración entre a Consellería e o Concello para ofrecer o propio Concello, tanto a nivel de infraestructuras como de vivenda, por facelo sostenible financieramente para as propias arcas municipais. Imos escoitar o que nos decía Juan Manuel Rodríguez sobre este tema. A conselleira de Infraestructuras decidiu sacar unha nota ao respecto, unha serie de publicacións, o cal é algo que non nos molesta en absoluto. Nós plantexámoslo como unha reunión de traballo, sobre todo para facer unha solicitude que xa é unha débeda histórica por parte da Xunta de Galicia, porque é un compromiso que viña de moi atrás, que era o de facer unha senda peonil na C413 dende o cruce de Xesteda ata a zona da igrexa de Xesteda. Nese sentido, levamos o proxecto actualizado de prezos e houve moi boa disposición, non? Probablemente se acometa en 2 fases, é unha posibilidade que está aí, pero xa digo, é algo que vende moi atrás. No seu día houbera, por parte do señor José García Liñares, un convenio firmado para facer unha depuradora en Meirama con Beatriz Mato, cando Etel, conselleira de Infraestructuras, lle di que non vai a acometer ese tipo de obras de depuración, é a cambio de facer unha senda peonil que hoxe, 5 anos despois, segue pendente. Por lo tanto, xa digo, a disposición foi moi boa e agardamos que as boas palabras lle sigan boas accións, que é o que lle dá sentido a todo. Obviamente, unha vez ali, aproveitamos tamén para trasladar un informe sobre as distintas vías autonómicas que neste momento necesitan melloras, os puntos kilométricos, tanto da estrada que vai da Silva a Xesteda, como tamén a estrada que vai da Cerceda á Silva, sobre todo a altura de Gosende, é unha das zonas donde ten máis falta de intervención, e despois informarse sobre todas as posibilidades, tanto en materia de infraestructuras como en materia de vivenda, que pode ofrecer a Xunta de Galicia, que son de interese para o noso Concello, moitas delas que serían con participación do Concello, e nese sentido hai que ver, por un lado, a pertinencia, a necesidade, e por outro que sexan financeiramente sostibles, algo que é absolutamente fundamental, non? Porque moitas veces pode haber axudas, pero que van sobre un porcentaxe moi limitado do que é a acción completa e, polo tanto, son compromisos económicos moi importantes que hai que seguir paso a paso, a máis ver tamén que se enmarquen na estrategia que xa ten determinada previamente o propio Concello. O certo é que o importante nunha reunión é que as boas palabras lle sigan os feitos positivos. Eu sempre poño de exemplo, cando eu saquei o carné de conducir, unha das primeiras viaxes medianamente longas foi levar aos amigos de Copas a Santa Comba. Pero antes de aparcar o coche, dixenlle un, oye, que che pareceu o viaxe? E dixo-me, moi ben, pero espera a aparcar. E con isto pasa exactamente igual. E, de feito, incluso ali o manifestei ao que saín da reunión. Hai que ver cal é o resultado. Nós, nese sentido, é o que valoramos fríamente. Cales son os resultados das xestións, os compromisos e as boas palabras están moi ben, pero despois, obviamente, teñen que executarse. A espera estamos diso, pero con toda a confianza, tamén o digo. O sea, nós, lóxicamente, sempre traballamos por boas relacións institucionais e eu, alguén, cando queda comigo nunha palabra, pois, obviamente, agardo que a cumpla, non cabe dúbida. Eran as verbas do alcalde Juan Manuel Rodríguez falándonos da súa reunión coa Consellería de Vivenda. Cambiamos de tema. Agora imos a falarlles de unha nova viaxe. O luns que ven abre o plazo para anotarse a viaxe a Salou. Será o próximo luns, día 3,
cando dende as 8 da mañán xa abre o plazo para anotarse a viaxe a Salou, que poden anotarse presencialmente na planta baixa do Concello ou, se queren, telematicamente a través da páxina web do Concello. Abre o plazo á mesma hora para que se vaya respetando o orden de inscripción. A viaxe a Salou vai a ser do día 8 o 12 de maio, do 8 ao 12 de maio, pero este luns que ven xa abre o plazo para ir organizando todo. A viaxe incluye a visita tamén a Barcelona, tamén o Parque Nacional do Delta do Ebro, incluye a visita a Tarragona, a Miravet ou a Reus, entrelo tamén un paseo en barco, en catamarán, polo Delta do Ebro. O precio é de 600 euros por persoa, que incluye o autocar, incluye a viaxe en autocar ao aeroporto, a viaxe en avión, incluída tamén a pensión completa, un cruceiro polo Ebro, guías turísticos, 4 noites de hotel en 4 estrelas, en hotel de 4 estrelas, e tamén as entradas ao parque en Güell. Isto é a viaxe a Salou, que vai a ser, lembren, entre o día 8 e 12 de maio, 8 e 12 de maio, e que o luns que ven, día 3, ás 8 da mañán, abre o plazo para anotarse no Concello, na terceira planta nas oficinas de servicios sociais ou, se queren, telemáticamente na páxina web municipal. Unha viaxe que, ademais de ser en Salou, visitarase a cidade de Barcelona, o Parque Nacional do Delta do Ebro, Tarragona, Miravet ou Reus. Máis temas, agora falámosles do programa Envellecemento Activo que leva adiante o Concello de Cerceda a través do Departamento de Benestar e que sigue ampliando esta actividade chamada tamén en forma corpo e mente, que se leva a cabo actualmente en varios locais sociais espallados por todo o Concello, entre eles no local social de Rodís, no local social da Silva, no de Queixas, no de Meirama, no da Baixa, no Piñeiro ou tamén no de Cerceda. Se alguén quere anotarse, pois que sepa que aí se fai actividades para mellorar a memoria, para adestrar a memoria, pero tamén ximnasia de mantenemento básico para manter a mobilidade, máis que recomendable para todos, especialmente para a xente maior. É gratuito, se alguén quere anotarse, pois que sepa que ten que achegarse ao Concello, ou, se queren, poden anotarse no propio local social, a hora na que se está impartindo esta actividade. Como vimos insistindo nos últimos informativos, en Crobas volve a ser punto ou zoa tampón no tema da polilla da pataca. A Xunta actualizou as zoas afectadas pola polilla da pataca e as que son tampón, é dicir, limítrofes e de contención, pero que non teñen esa polilla. Mantense en todas as medidas fitosanitarias establecidas previamente nas anteriores resolucións. A día de hoxe, os datos no seguimento deste organismo nocivo amosan xa un avance significativo na súa contención, que vai a ser previa a unha erradicación. En varias zoas demarcadas non se detectou xa a presencia deste organismo durante 2 anos consecutivos, o que fai posible o levantamento das medidas fitosanitarias de erradicación. En canto ás zoas tampón indicadas na resolución, entre as que se atopa en Crobas, deberán comunicar inmediatamente despois da sembra, en todo caso antes do 1 de abril, todas as parcelas cultivadas con pataca. Esta comunicación se realizará utilizando un modelo, en este caso, que podrán presentalo na oficina rural máis próxima ou a través dos rexistros da propia Xunta de Galicia, na sede electrónica da Xunta de Galicia. Lembren que esta plaga denominada polilla guatemalteca xa se detectou en Galicia en agosto do ano 2015 e que agora o que se pretende é a súa erradicación. Máis temas relacionados co agro e co gando. A Xunta de Galicia incluye a Cerceda nas zonas de Galicia nas que se vai a limitar o abonado. Medio Rural convocou este pasado martes a representantes de varios concellos da provincia da Coruña que se declaran zonas vulnerables a nitratos, o que significa que se vai a limitar o abonado. En concreto, nestas zonas, entre elas está o noso concello, Cerceda. Todo elo responde a unha directiva moi antigua, desde 1990, da Unión Europea, que agora está preto de entrar en vigor. Os representantes municipais se lles explicou que se detectaron niveis altos de nitratos e que se sinalaron os concellos que están agora con estes puntos altos. De todos os xeitos,
As aclaracións non foron suficientes para os responsables municipais e haberá outro encontro a principios do próximo mes. Os alcaldes afectados, entre eles o de Cerceda, amosaron a súa confusión e o seu malestar polas implicacións que pode ter todo isto e que están estudiando presentar incluso alegacións. O Concello de Cerceda, igual que outros preto daqui, como por ser Zas, son concellos con especial carga gandeira, pero ademais teñen suficiente actividade como para que unha limitación no uso do purín supoña un problema importante para os gandeiros instalados en Cerceda. As granxas deste concello do noso ten suficiente base territorial como para absorber o abono que se usa de xeito tradicional. Seguiremos informando sobre isto. Máis temas, o Concello de Cerceda vai acoller o sábado 15 do vindeiro mes de marzo un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña e que se dirixe a mulleres de entre 12 e 70 anos e que se vai a celebrar desde as 10 da mañán ata 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda. O plazo para anotarse aínda seguirá aberto ata 11 de marzo. Está impartido pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF, é unha actividade gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que hai que inscribirse previamente. Os menores, as nenas menores deberán, as mulleres menores deberán de ter autorización de un representante legal. As anotacións, as inscripcións, hai que facelas mediante un formulario online que actuarán na páxina web da Diputación e un enlace tamén na páxina web do Concello de Cerceda. Se enmarca este curso de defensa femenina, defensa persoal femenina, dentro das actividades organizadas polo Concello en conmemoración do día 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Mais temas, falamos da oficina móvil Retorno. O xoves día 13 do vindeiro mes de marzo vai a estar no campo da feira de Cerceda unha oficina móvil do Plan Retorno da Xunta de Galicia. Se trata dun punto de atención presencial coa finalidade de prestar un servicio de información e asesoramento para as persoas emigrantes retornadas a Galicia e as súas familias e tamén responder ás demandas e necesidades derivadas do retorno. Poden pedir cita se queren no 900 102 380, teléfono gratuito 900 102 380 ou na propia páxina web www.emigracion.xunta.gal. Mais temas, a Mancomunidade de Ordes organiza un curso de 40 horas para representar ou para presentarse as probas do CELGA, que é o Certificado de Lingua Galega ou as competencias clave en lingua galega. O curso CELGA comenzará o próximo 10 de marzo, serían os luns e mércores pola mañán de 10 a 12 ata o día 14 de maio. Para o de competencias claves en lingua galega é un curso de 10 horas donde van a ser os xoves pola mañán de 10 a 12, dende o 3 de abril ao 15 de maio. Poden inscribirse ou obter máis información no teléfono 981 68 0002. Falámosles agora da ITV de Turismos. Para pasar a ITV do seu vehículo, do seu turismo, a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismo se vai a desplazar a Cerceda, pero vai a ser en este caso en o mes de abril, do día 30 de abril ao día 6 de maio. Eses serán os días, aínda quedan tempo, pero para que fagan as súas previsións, que eses días, o 30 de abril e despois o día 5 e 6 de maio, estará a ITV de Turismos en Cerceda, no lugar, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. E para pedir cita aínda non poderán facelo cando quede un mes. Xa nos deportes, pois repasamos o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos, aínda que hai parón nas categorías de fútbol base. Na segunda categoría Galicia, adiantado a mañán, o Queixas xoga o seu encontro contra o Brexo Lema. En este caso, partido importante para o equipo de Pablo, que nestes intres está segundo clasificado, polo tanto, en ascenso directo á primeira categoría Galicia, categoría na que xa militou históricamente. O partido Brexo Lema Queixa será mañán venres, día 28 ás 9 da noite no campo dos
Pinares. Queixas, segundo clasificado, contra o Breixo Lema, cuarto clasificado, e tamén a 3 puntos por atrás do Queixas, polo que é un partido importante que pode supoñer para un Queixas que ven de 3 victorias de novo consecutivas que oupan ese posto de ascenso directo. O partido mañán máis que interesante. Breixo Lema Queixas, mañán venres día 28 ás 9 da noite no campo dos Pinares. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense na súa loita por engancharse aos postos de ascenso recibe na casa o Mesía. O partido é o sábado ás 12 do mediodía no Roxo, no campo de herba natural. Para a súa parte, o San Martiño desplázase a Bisantoña. Bisantoña-San Martiño. O partido é o domingo ás 5:15 da tarde no campo das Brañas, en Bisantoña. Mentras que onte se disputaba o Xuventude Laracha, Rodís adiantaba o encontro a xornada de onte co resultado de Xuventude Laracha 1, Rodís 0. O descanso se chegaba con empate a 0 tantos e foi na segunda mitade cando Xuventude Laracha se adiantaba e se levaba os 3 puntos. Os veteranos, os fútbol de veteranos donde temos un derbi. Primeiro, na segunda división de veteranos hai un Narón Cerceda de veteranos que será o sábado ás 3:30 da tarde no campo do Cadaval en Narón. E na segunda B de veteranos enfróntanse os dous equipos do noso concello, os dous equipos da parroquia de Rodís. O San Martiño de veteranos contra o Rodís de veteranos se enfrentan este sábado ás 4:30 da tarde no campo da Revolta. Encontro, xa saben, de veteranos. Da segunda B de veteranos, San Martiño Rodís, derbi, sábado ás 4:30 no campo da Revolta. En canto ao tempo, que nos di Meteo Galicia para mañán é que Galicia vamos a quedar durante mañán venres ca influencia anticiclónica, cunha circulación moi marcada dos ventos do nordés. Con esta situación agardamos que pode haber algún banco de brétema en zonas do interior e que darán paso á alternancia de nubes e claros. Pode haber máis nubes canto máis ao norte. Xa pola tarde haberá, en este caso, máis protagonismo do sol para a xornada de mañán, polo tanto, tempo que se vai tornando anticiclónico. Tamén falaremos de que as temperaturas, as mínimas sufrirán un lixeiro descenso, serán frescas, mentras que as máximas non experimentarán cambios significativos ou ascenderán lixeiramente. O vento vai a soplar do nordés moderado en xeral, forte no litoral norte. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e que nos falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.